Son Xen Barro, o director científico do CITIUS, Centro Singular de Investigación en Tecnoloxías Intelixentes. Somos un centro de investigación de referencia en España e en Europa en inteligencia artificial e un centro moi comprometido coa transferencia dos seus resultados á sociedade. Dende que o centro naceu, hai algo máis de 10 anos, creamos 5 empresas e temos 2 cátedras Universidade Empresa. Somos o único centro de investigación de España con 2 cátedras apoiadas polo goberno, unha cátedra CHIP coa empresa Televés e unha cátedra de IA coa empresa Plexus Tech. O 14 de xullo organizamos Inside Lab, é a 10ª edición. Inside Lab é o día de portas abertas para os profesionais, para a xente de empresa, das administracións públicas, para que coñezan algúns dos nosos últimos resultados de investigación a modo de demostradores tecnolóxicos. Se nos coñecedes, seguro que sabedes que cada ano atopades novos e mellores resultados potencialmente transferibles ás vosas organizacións. E se non nos coñeces, a que esperas? Ven a coñecernos o 14 de xullo.